Lalín viveu unha gran modernización e unha gran transformación nestes últimos 30 anos. O cambio en Lalín eu creo que foi cualitativo e cuantitativo. Unha persoa que non viñera a Lalín hai 30 anos e veña agora prácticamente está irrecoñecible, pero fundamentalmente propiciado porque todos tiramos do carro na mesma dirección. Fomos quen de xunguir as distintas administracións, o Concello, a Diputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia e algún que outro ministerio para facer as grandes infraestructuras, para facer os grandes proxectos que modernizaron Lalín. Eu creo que o secreto desas infraestructuras eran que, primeiro, facían falta. Non pedimos nada que non nos fixera falta. Segundo, que soupemos como artellalas e como facer os proxectos e como pedilas. E logo fomos quen de executalas tirando daquelas institucións e daquelas persoas que estaban nesas institucións que lle podías ilusionalas co proxecto que querías facer en Lalín. Eso probablemente foi o secreto das grandes infraestructuras, pero as grandes infraestructuras non son só obras, que senón son tamén ideas que despois teñen conta desas obras. Facer o planeamento de Lalín no ano 90 foi, sin dúbida, a obra probablemente máis importante dos meus distintos mandatos. Logo, potenciar a Feira do Cocido, que tamén o fixemos dunha maneira, eu creo que axeitada, foi básico para que o cocido sexa hoxe unha ferramenta económica de primeiro nivel, non só para Lalín, senón para toda a zona interior de Galicia, especialmente para a comarca do Deza. O documento que se aprobou no ano 99 foi un documento que cambiou Lalín. O bo do plan xeral de ordenación que fixemos naquele momento é que despois de tantos anos sigue aínda de actualidade, porque é un modelo que non está ni moito menos agotado. Aí definíronse as 52 parroquias e os núcleos rurais que hai en Lalín, e foi o primeiro plan xeral que se fixo en Galicia que combinaba o rural e mal urbano. Esa modernidade que lle aportou a Lalín porque definiu onde tiñan que ir as novas infraestructuras que facían falta e, sobre todo, definiu que o rural tamén ten que ter vida propia, porque hasta daquelas prácticamente non había ningún plan xeral que contemplase os núcleos rurais en Galicia. E aí quedaron reflexados. A partir de aí, todos os plans que se fixeron se definiron os núcleos rurais, todos os plans que se aprobaron a partir do noso. E a trama urbana combinou como ninguén o de facer o que é unha cabeceira comarcal e un concello do século XXI, porque todo foi en torno a que o crecemento, a parte de ser sostible, tiña que ter unha fundamental, digamos, marca de identidade. O documento da Axenda Urbana é o que marca as líneas programáticas do que ten que ser o futuro de Lalín, tanto na trama urbana como no rural. O rural é novedoso, de feito o Ministerio xa tomou nota de que era novedosa a agrupación de parroquias para dar servicios, para poder mandar ali un funcionario, por exemplo, de servicios sociais e que vai a ver ali as persoas que ao mellor teñen dificultades para desplazarse, que se poida facer algún tipo de, por exemplo, a ximnasia no rural tuvo un gran éxito porque a xente do rural non quere vir facer ximnasia ao casco urbano, porque, digamos que se lla faz ali no centro social que teñen na parroquia, é como ir da casa, é como din eles van de calquer maneira. Desde o punto de vista de darlle un servicio municipal, nestas áreas queremos que vaya algunhas veces a semana ou ao mes, pois algún funcionario poder dar, digamos, un servicio de proximidade ali, sobre todo para os máis maiores. Con esa idea nace a Axenda Urbana para o rural que, como digo, o Ministerio chamoulle a atención. Todo o mundo, todo Galicia, toda España, sufreu que a crise, pero Lalín sufreu especialmente. A crise pegou moi forte, sobre todo en dous sectores, na construción e na confección, donde nós éramos punteiros. Entón, para, digamos, resarcirse desa dor que lle provocou a perda de tantos postos de traballo,
empezamos a traballar no eido da gastronomía, no eido do turismo. E o turismo que para nós era algo que hai 30 anos, decir que se podía vir facer turismo a Lalín, non lle dábamos nin importancia, nin siquiera o calibrábamos. Pois hoxe estamos seguros de que pode ser a terceira pata económica do noso pobo, tendo en conta que do turismo tira moita gastronomía e nós temos un bandeirín de enganche moi potente que é o cocido. Por tanto, que a nosa particular ruta castrexa, que a nosa particular ruta do románico, que a nosa particular ruta dos Pazos, cos nosos ríos, sobre todo o Deza, o Asneiro e o Arnego, cos nosos montes, o Candán e o Carrio, podemos conseguir que veña moitos milleiros de persoas a Lalín a disfrutar. Aínda somos unha Galiza razonablemente descoñecida, a Galicia do interior, porque ese lema que utilizamos durante un tempo, o interior tamén existe, é unha realidade, porque o interior tamén existe e cando o descubres, daste conta de que ten algunhas delicias que son tan boas como as costeiras ou millores. E con esas bazas son as que queremos xugar no futuro. Que a xente poida vir aquí a facer un turismo de calidade, un turismo de tranquilidade, un turismo que se desestrese, un turismo, en definitiva, propio po século XXI, donde ti chegues, se é posible, utilices pouco as novas tecnoloxías ou nada, descanses, comas ben, fagas exercicio e respires tranquilo e te des conta de que a vida é eso, é o que ocurre nese camiño mentres ti só cavilas en mirar o que vas facer mañá pasado, que ao mellor xa non chegas. A Feira do Cocido converteuse en algo que para Lalín é unha auténtica seña de identidade. Hoxe por hoxe é unha ferramenta económica de primeiro nivel para Lalín e para toda a comarca, porque cando a xente ven e lle gusta, logo merca aquí o noso mel, logo merca aquí os nosos queixos, merca aquí o noso pan, merca aquí os chourizos, todo derivado do porco, lacóns, cacheira, soá, etc. Tamén a tenreira e tamén polo, se a da casa é mellor que a que sea dos de granxa, non? E iso conleva que tamén, de paso que veñen e mercan os produtos, poidan mercar tamén no comercio de proximidade, no comercio de Lalín, poidan mercar cousas e, polo tanto, movan a nosa, digamos, vida económica, a vida económica do noso concello. Cando cheguei á alcaldía era unha festa importante, pero deime conta de que era a nosa particular galiña dos ovos de ouro. E, polo tanto, pensamos desde o goberno, oye, potenciar a Feira do Cocido non é potenciar unha cuchipanda, é potenciar Lalín. Había un cartel, había un bo pregoeiro e había unha comida, ao longo de todos eses meses de inverno, pois lle puxemos actividades relacionadas co cocido. Por iso de aí saleu o motococido, o rally do cocido, a feira do mel, a matanza do porco, en definitiva, todo aquilo que ten que ver ca nosa feira como a encomenda, etc., etc. Para poder seguir medrando e tendo un nome importante no eido gastronómico, tens que estar innovando todos os días. Por iso, os premios máis dotados de periodismo, de xornalismo gastronómico, témolos aquí co Álvaro Cunqueiro. Non hai ningún outro premio gastronómico en España que a dotación que ten o noso. E encima temos a sorte de ter o nome dun persoeiro como Cunqueiro, que aparte de ser o primeiro pregoeiro da Feira do Cocido, era un escritor galego de reconocido prestixio. Ao final, conseguimos que o fenómeno cocido lle teña un retorno importantísimo para Lalín e ano tras ano vai a máis. Grazas ao cocido, conseguimos situar a Lalín en metas que para nós era imposible ou impensable.